Imaxinábaa conducindo unha furgoneta branca, das de pito de pescantina, co manubrio do porta esquerda rota e a fiestra sempre medio baixada, co ar salgado a darlle no cabelo crecho e escuro, levándome polas zonas de acceso restrinxido do porto pesqueiro de Vigo a ver os barcos descargar toneladas de xeo na madrugada. Soñábanos, incorpóreas no fitoplancto, alimentarnos dos raios de luz que escoan desde a superficie, ignorando o lugar que ocupamos con certeza e estendéndonos nese manto de algas que cobre a auga clara e quente coa que xogan as crianzas a comezos do verán nas orelas das praias. Eu seinos afóticas, a centos de quilómetros nas profundidades abisais, a recoñecernos na luz fría que nos emana das corpas na escuridade silenciosa do océano. Soñábate metendo as mans contento no xeo dos peixes para non cravar as escamas, osmando despois no espazo ínfimo entre aquelas unllas apenas crecidas e a carne suavísima dos seus dedos. Eu pensábate, sentada no chan de calquera peirao, nas horas de marea baixa, coa perna esquerda sobor da dereita, cosendo as redes estragadas con calma e pasando o tecido áspero e groso por entre as dedas dos pés encollidas e ben colocadas. Eu imaxinábaa sempre así. Aínda que ela, vós ben sabedes, ela nunca vivira no mar.